eu era do Partido Galeguista porque eu, en fin, a miña preocupación sempre foi a de conseguir o que conseguiran outros. É dicir, tratar de que Galicia tuvese un goberno como tiña Cataluña e como tiñan as Vascongadas. Traballei todo o que puden. Non fun un mal orador, fun bastante bo orador. E subín a moitos palcos de música a estrada. E o día de San Antonio, lembro do ano 36, fomos a Oca. E en Oca dimos un meeting, outro muchacho da estrada e máis eu. Era o San Antonio. E claro, eu subín o sitio onde tocaba o gaiteiro, porque había o palco da música e o palco do gaiteiro. E subimos o do gaiteiro. Viñeron por ali as mozas e recordo que rematei dicindo hai que votar o estatuto. Porque é día de San Antonio, tendo en conta que as mozas, que si votades o estatuto, San Antonio, verdad, darábos o casamento para este mismo ano. Nese meeting falou Castelao e falei eu tamén. Fun o presentador e o que falou en primeiro momento sobre o estatuto que íbamos a votar. Que se debía votar e tal e tumba. Ben. Non sei, incluso que apuntei e eu que lle dixen, digo agora tal. El, verdad, fixo entonces un mitin curioso, verdad, recordaba con unhas verbas especiales, dice, eu estuve en Francia, estuve por aí, e oín ladrar os cans, e os cans ladraban como os cans da miña terra, daqui de Galicia. Eu oín cantar a un paxaros, e os paxaros cantaban como os daqui de Galicia. Os pobres dos animales ainda están no linguaxe universal. Hai unha cousa curiosa que pasou polo aire, verdad? Un aparato de un avión, unha avioneta, verdad? Pasou polo aire e soltou himnos de Galicia, ou creo que foron. E decía a xente xa que non iba a salir, e todos estaban esperando que salise, porque entonces cando voaba así un aparato, depois chamaba a atención. E aquí iba a pasar unha avioneta lanzando os himnos. E xa non ven a avioneta, unha voz e ao cabo de 5 minutos ou cosa así veo a avioneta. E eu recordei a Castelao que dixese que o que nos decíamos era a voz que decíamos sempre a verdad. Que fixarsen que desconfiaban de que non pasase a avioneta e a avioneta pasou, porque o decíamos nós, claro. Ese foi un dos percances. Houbo outra cousa que alguén, cando eu dixen que había que votar o estatuto, que se aprobaría o estatuto porque a xente, verdade, decatábase do ben que se podería buscar no goberno que fose galego.